Somos a candidatura de país, a que defende Galiza aquí, en Madrid e en Europa. Unha Europa na que nos xogamos moito, moitísimo. Por iso hai que mobilizarse este domingo e coller con esperanza, con ilusión e con alegría a papeleta do BNG. Usar o poder que nos dá o noso voto para defender Galiza, para que teñamos unha voz que fale dos nosos intereses, das nosas demandas e que ademais defenda outra Europa, unha Europa decente, unha Europa dos povos, unha Europa social e da xustiza. Por iso, pido unha gran mobilización nas urnas e concentrar todo o voto galego e inconformista na papeleta do BNG. A papeleta de todas as persoas que levan a Galiza na cabeza e no corazón, a da mocidade que quere futuro, a das persoas que estamos dicindo altri non, porque sabemos que o futuro da industria ten que ser unha industria sustentable. Somos a papeleta que vai de pelexar polo noso, a que lle vai dar voz propia a Galiza e ao mesmo tempo a papeleta que defende unha Europa dos povos, social, xusta e da paz.